No vídeo de hoxe vamos falar de poesía erótica, de amor e para amar, por desmentir un pouco estes tópicos de que a poesía erótica é simplemente falar de sexo e xa. Se non me coñecedes, eu son Neumático, neste canal falo fundamentalmente de literatura galega e que saibades que só 3 de cada 10 persoas que estades a ver este vídeo estades suscritas ao meu canal. As outras 7 non sei a que están a esperar para se suscriber. Entón, se ainda non o fixeche, que é completamente gratis, podes ir agora por onde a zona da caixa de descrición tes un botón para te suscribir e así apoiasme un montón para que poda continuar a subir conteúdo. Dito isto, falábamos de que o vídeo de hoxe ia de poesía erótica, de amor e para amar. E quero aclarar un pouco antes que vou falar de 2 libros que sí son concretamente poesía erótica, mas como tamén falo de poesía de amor e para amar, vou falar dun terceiro libro que eu amo e penso que tamén ten moita desa complicidade, dese amor, mas non podería introducir estes 2 primeiros libros de poesía erótica sen introducir antes un certame, que é o certame das Illas Sisargas. Para quen non o coñezades, é un certame que este ano 2022 xa estará na súa 17ª edición en cando saian as bases, e que é un certame que eu saiba único en galego, pois é precisamente diso, de poesía erótica. Para as persoas que vos interese participar, que saibades que as bases o último ano saíron arredor do Brao, que o premio son arredor de 1.500 euros, máis a publicación do poemario, arredor de 400 exemplares, na editorial Caldeirón, e que o máis importante de todo é que admite ortografía reintegrada. Sen pararnos moito máis neste certame para que nos dea tempo para falar destes libros, vou vos introducir o primeiro, que foi o gañador da edición número 12 deste certame. Neste caso falamos de Diáspora do Amor Balea, de Andrea Nunes Brións e María Rosendo Priego. Non sei se se pode ver na cámara, mas ten bastantes posits. Este Diáspora do Amor Balea xa nos chama a atención desde o primeiro momento por ser un libro escrito por 2 persoas, 2 autoras, e que é un libro de poesía erótica escrito a 2 mãos. A min xa de comezo pareceme unha proposta moi interesante, e que esta escrita a 2 mãos realízase a través como de correspondencia. Quero dicer, os poemas son prácticamente como cartas que se envían ás autoras na distancia, o que chamaríamos un formato máis epistolar. Basicamente como se os poemas conversasen entre sí, como se os poemas fosen unha conversa que as autoras estivesen a ter na distancia. Isto é así porque no momento da súa escrita Andrea Nunes Brións estaba na China e María Rosendo Priego na Galiza. Isto todo tamén se reflicte dun xeito moi curioso, pois é un libro binormativista. Os poemas de Andrea Nunes Brións están escritos na normativa isolacionista, na normativa do ILGA, da Real Academia Galega, mentres que os poemas da María Rosendo Priego están en normativa reintegrada. Isto axúdanos a distinguir as súas voces á hora de ler e tamén está moi ben, porque é un xeito de aceitar que existen 2 normativas pro noso idioma e que ambas son válidas e poden conversar. E o seguinte punto vai un pouco polo que xa levo comentando. É un libro de poesía erótica, máis concretamente de poesía erótica sáfica, de erótica entre mulleres. As propias autoras definírono como un libro de poesía lésbica. E xa por todo o que estábamos a comentar, é unha proposta moi potente, amor na distancia, binormativista, lésbico, mas é que máis alo diso, esta erótica falanos de corpos reais, corpos que teñen elementos como as estrías ou a gordura, non son idealizazóns. Alén diso, tamén falan da sexualidade sen ningún tipo de preconceito, directamente, non escondendo todo entre demasiadas metáforas, senón como que sexualidade, tamén con metáforas, mas non como xeito de agochar. Xa vos digo, Diáspora do Amor Balea é un libro sobre a distancia, o amor, a luita, a unión entre mulleres. É un libro que demostra que a poesía erótica é moito máis do que falar de sexo. Moi recomendado. O outro libro que vou recomendar en relación a este premio de poesía erótica das Illas Sisargas é o gañador da seguinte edición, da edición número 13, que foi Marco Livorno de Mario Regueira. Deste libro tamén gostei inmenso porque para min reflicte un erotismo completamente queer. Por resumir un pouco, queer fai referencia a aquilo que sai da normativa de xénero, de sexo, de como concibimos a sexualidade. É un libro de erotismo queer, de xogar co xénero, coa sexualidade. Tamén fai un pouco unha reivindicación das relacións abertas e da liberdade, mas antes de nada temos que explicar a proposta inicial deste libro. Tamén unha proposta única porque neste caso trátase dun poemario ficción que parte da figura de Marco Livorno. Para quen non coñezades Livorno, é unha cidade de Italia coñecida pola súa historia de esquerdas, foi onde naceu o Partido Comunista Italiano.
Marco Livorno é así algo como un pseudónimo que fai referencia ao futbolista Cristiano Lucarelli que temos na capa. Este futbolista, unha figura real, foi alguén que renunciou a gañar moitos cartos só para poder xogar no equipo de Livorno. E alén diso tamén é coñecido por mostrar nalgún partido unha camisola coa figura do Che Guevara. Ben, pois esta figura, Marco Livorno, fai referencia a ese futbolista e colócao na cidade de Ferrol, de xeito ficcionado. Así, con toda esta base detrás, este poemario non é soamente erótico, senón que tamén é un poemario, ou polo menos así o percebín eu o lelo, moi socialmente comprometido. Algo que podemos tamén notar ao longo dos poemas, ou polo menos a mí me deu esa sensazón, é un sentimento de nostalgia. E por se fose pouco, entre poema e poema temos unhas postais que foron realizadas por Sole Rei e que ilustran perfectamente cun estilo único o que van dicindo os poemas. No caso de collerdes o libro, que saibades que tedes unhas reproduzóns en branco e negro, eu teño as postais, mas non veñen incluídas co libro, o cal é un poquiño mago, a verdade. Xa vos digo que aínda así son ilustrazóns super chulas e que o poemario en xeral é unha maravilla e que xa estades tardando en ir lelo. Reivindicación do queer, do non normativo, reivindicación social, poemas ficcionados, o erotismo e moito máis que falar de sexo. E por último, como xa vos dixen, vou vos traer un libro que non é tanto poesía erótica, senón que é un libro que para min é un libro de amor ou é un libro que eu amo, porque sei que hai moita xente que se cadra non gosta tanto da poesía erótica e non acontece nada. Este vídeo é un pouco para todo o mundo, por iso é erótica, de amor e para amar. Este libro é Todo isto antes era noite, de Lucía Aldao. Lucía Aldao é unha poeta que eu adoro e que seguramente moitos de vos coñezades polo seu dúo poético Aldao Lado, mas que tamén ten poemas publicados en solitario. A mí pareceme que ten unha voz super orixinal. E alén disto, se a coñecedes por esa faceta máis de facer espectáculos alrededor da poesía, este libro é algo bastante máis íntimo, ou a min dame esa sensazón. É un libro que parece que nos está a falar a persoa que o estamos a ler. Un libro moi cuidado, moi agarimoso, por iso digo que para min é como un libro de amor. Mas isto non lle quita a súa parte de humor e ironía, que é algo que caracteriza bastante a Lucía Aldao e que fai a lectura moito máis agradável. Penso que é un poemario bastante accesible, aínda que non gostes da literatura, porque non se complica en por metáforas demasiado enrevesadas. E como dixen antes, é un libro moi cuidado porque se nota que estes poemas estiveron moi madurados. Como dixo a propia Lucía en algunha entrevista, antes de sair a luz había poemas que xa levaban 6 anos escritos. Non é un poemario tanto de impulso, senón un poemario de reflexión. E antes falábamos de que non se complicaba demasiado coas metáforas, mas non se complica de xeito de facelas enrevesadas demais. Mas sí que é certo que existen moitas imaxes moi poderosas, moi suxestivas, sobre todo moi enxeñosas para min, que fan que a lectura sexa unha maravilla. Por se queredes saber un pouco máis da temática antes de decidirvos a ler o libro, teño visto nalgúna entrevista que se define como un poemario de amor, identidade e sobre a propia escrita poética. Se Marco Livorno incluía algunhas ilustracións, este libro tamén inclúe algunha imaxe polo medio que nos fan un pouco decatarnos deste ton bastante intimista, bastante como achegarnos á poeta e que nos fale directamente. Se eu non vos convencín para ler Todo isto antes era noite, que saibades que Lucía Aldao publicou recentemente un álbum chamado Pava que podedes escuitar nas plataformas como Spotify, deixarei a ligazón na caixa da descripción, e que se gostades das letras dese álbum vades gostar da súa poesía, porque teñen moitos paralelismos, o estilo é semellante e penso que a música podería ser perfectamente a banda sonora do poemario. De facto, há frases que se repiten, ou versos, ou estrofas. Por resumir un pouco, quero que lles deades unha oportunidade a estes libros. Sei que incluín un que non é erótica exactamente, mas quero que saibades que a erótica non é simplemente un poema que fala de sexo e que pode ter moito máis detrás. Ollo, tamén pode haber poemas que falen simplemente de sexo e iso non está mal. Mas moitas veces nos mesmos pomos unha barreira para entrar á poesía erótica cando é algo do que se lle damos unha oportunidade probablemente gostásemos. E por non esquecer o libro de Lucía Aldao, tamén é unha voz que fala desde o amor e a que tamén lle tedes que dar unha oportunidade, e en conxunción penso que todos estes 3 libros son unha maravilla e que gostaría de que os lésedes e me comentásedes que vos pareceu. Se chegastes ata aquí, moitas grazas. Podedes deixarme nos comentarios outros libros de poesía erótica ou de amor ou para amar que me recomendades, e pola miña parte eu xa vou parar aquí o vídeo. Só quería lembrarvos que só 3 de cada 10 persoas que estades a velo agora mesmo estades suscritos ao meu canal.
Entón deixovos un circuliño por aquí porque sei que ás veces é difícil ir ata a caixiña de descripción a suscribervos. Ollai, só é premer neste circuliño de aquí. Premei. Xa vos sai unha cousiña por aí e darlle a suscribervos. Completamente gratis, de verdade. Moitas grazas se o fixestes e tamén deixo por aquí un vídeo que pode ser do voso gosto para que continuedes un anaquiño máis no meu canal. Un saúdo e até a próxima.